aceptamos este reto porque nos pareceu unha proposta interesante, unha experiencia nova onde podemos tamén crecer e, sobre todo, eso, novas experiencias e moita seriedade por parte da directiva, era o que nos transmitiu desde o principio. Normalmente, sempre trato de ir ca premisa de adaptar o meu estilo aos xogadores que teño. Non me gusta chegar con unha idea predeterminada. O entrenador debería conseguir sacar o mellor do equipo en función das cualidades destas. Son ser equipos intensos, equipos competitivos, equipos que en cuanto á forma de xogo, pois un pouco depende das características dos xogadores, pero suele predominar a velocidade, a rapidez e a voluntade de chegar rápido. E hasta ahora as sensacións son moi boas. Vexolles moita voluntade, moitas ganas e, sobre todo, como vexo un equipo con moita fame, con ganas de competir, sobre todo.